O Executivo ribeirense informou da amortización anticipada de préstamos bancarios por valor duns 2 millóns de euros. Esta operación efectuada con cargo ao remanente de tesourería aprobado en pleno pasado mes de agosto permitirá unha reducción significativa da débeda municipal en case 15 puntos porcentuais, pasando do 49 ao 34%. Eso significa que con respecto ao comenzo do ano temos baixado 15 puntos porcentuales, do 49% ao 34%, o cual situou nun dos niveles máis baixos dos últimos 30 anos, non? De todas formas, pensar que a principio de legislatura a débeda deste Concello sobre os ingresos corrientes era dun 57%, co cual a baixada aproximada a día de hoxe é do 23%. Segundo sinalou o propio alcalde, a adopción destes préstamos foron os que permitiron emprender importantísimos investimentos para o municipio, como foi o caso das actuacións incluídas no proxecto Ribeira Atlántica, entre as que se atopan o Paseo do Touro, o novo mercado municipal ou o Centro Social de Oleiros. Si eso temos en conta que as inversións que deron motivo á solicitud de préstamo eran obras tan importantes pois como pudo ser o Centro Social de Oleiros ou como puderon ser todas as relativas ao Ribeira Atlántica, pois ven a decir non só a boa saúde financiera deste Concello, sino sobre todo que cando se piden cartos é para dotar ou financiar de servicios a todas as nosas parroquias, non? O feito de ter anticipado a amortización destes préstamos posibilitou tamén ao Executivo un aforro en xuros duns 100.000 euros, que pasarán a engrosar o capítulo dedicado a gastos do Concello ano que ven. Ademais, a reducción desta débeda permite que para o ano 2019 haya un aforro de uns 300.000 euros, o cual significa que os ingresos propios do Concello e posiblemente a inversión pois poda dedicarse ao que son o que agora se aforra no pago de intereses, non?